Pois venres, polo tanto, é tempo de faladoiro político e xa está con nos Abel Losada, polo Partido Socialista. Moi bons días. Hola, bons días. Ana Pontón, polo Bloque Nacionalista Galego. Moi bons días. Bo día. E Antonio Rodríguez Miranda, polo Partido Popular. Que tal, bons días. Imos comezar, se lles parece, con ese último dato que acabamos de coñecer, que acabamos de ver que temos os datos da enquisa de poboación activa que reflicte que hai 420.000 parados máis que hai un ano, é dicir, unha subida do 8,8% e a taxa en España sitúase no 21,52% no terceiro trimestre deste ano. Señor Losada, que opinión lle merece estes novos datos da EPA? Bueno, indudablemente son uns datos malos, todo o que é un incremento do desemprego pois é unha mala noticia para o país, para o conxunto do país, para a sociedade e, dende logo, pois nos atopamos nunha situación no que a economía, como no resto de Europa, pois ten sufrido un frenazo, por decirlo de alguma maneira, fruto dos procesos, digamos, de recapitalización bancaria que dificulta a corto plazo o acceso ao crédito. Os datos, pasando do ámbito español ao ámbito galego, pois significan, no caso de Galicia, tamén un incremento. Significa que en Galicia, despois de 2 anos e medio de goberno do Partido Popular, hai 64.000 parados máis, e significa que o crecemento do desemprego ten sido en Galicia dun 41% frente a un 24% en España. A verdade é que isto que demostra, bueno, pois é que tanto as competencias en políticas activas de emprego como as competencias en reactivación económica non se están executando, se está a outras cousas e, polo tanto, pois a actividade económica se resinte. Eu creo que é fundamental, sobre todo, a disminución de emprego no ámbito industrial, que é sempre o ámbito tractor, por decirlo de alguma maneira, da actividade económica. Señora Pontón, críase que co factor turismo pensábase que podía aumentar a poboación que traballaba, pero finalmente non foi así. Non sei que opinión ten sobre este asunto. Bueno, pois eu creo que a valoración só pode ser negativa. Vemos como sube o desemprego, como sube tamén no noso país, en Galiza, e, por o tanto, eu creo que o que se demostra é que tanto a Xunta de Galiza como o Goberno Central están fracasando nas políticas que lle están articulando para facerlle frente á crise económica. Creo que estes datos o que poñen de manifesto é que ou se rectifican as políticas que neste momento se están aplicando tanto a nivel da Xunta como a nivel do Goberno Central, ou o que vamos a ver é como vai a seguir subindo o desemprego, co agravante, ademais, de que neste momento o que temos é cada vez máis persoas sen ningún tipo de protección social, e vemos como tanto a nivel de Estado como a nivel da Xunta de Galiza o que se están é desarticulando os sistemas de protección social. Por lo tanto, moita preocupación e necesidade de rectificación de políticas. Señor Rodríguez Miranda, o paro tamén subiu en Galicia, di esta enquisa de poboación activa. Pois sí, certamente, a verdade é que a noticia non é positiva. Si se aprecia que Galicia sigue manteñendo ese diferencial, estamos máis de 4 puntos por baixos da media nacional, pero desde logo, pois, para nós eso non é unha satisfacción ni moito menos. O que si é certo é que as decisións que se siguen tomando a nivel nacional non axudan. Estas novas imposicións que agora nos veñen desde Europa, porque o noso goberno non ten a fortaleza suficiente para aguantar, desde logo non son positivas. Ese feito de que nos houberan devaluado un 2% a nosa débeda e que impoñen unha recapitalización aos nosos bancos de máis de 26.000 millóns de euros, cando a Grecia lle impoñen 30.000, realmente non é nada positivo. E iso non vai a favorecer o emprego, sino todo o contrario, porque, como decía o señor Losada, e aí coincido, vai a cerrar aínda máis, si cabe, o crédito de cara ás familias e de cara ás empresas. E, ao final, as empresas son as que crean os postos de traballo. E se as empresas non teñen fluidez económica, evidentemente, non se poden mellorar as expectativas de emprego. Sí, precisamente, sí, decía Sara. No, a mí sorpréndeme un pouco a valoración que fai o representante do Partido Popular, porque parece, bueno, pues que aquí non hai goberno en Galiza e que a Xunta non ten absolutamente nada que decir frente a estos datos. Creo que agochar que detrás dese diferencial o que estamos vivindo neste momento en Galiza é que destruímos o doble de emprego que a nivel de Estado, e que iso pasou desde que chegou a Xunta de Galiza o señor Núñez Feijóo, e eu o que lamento tamén é irresponsabilidade de intentar decir que o que está pasando aquí nada ten que ver con decisións que se adoptan no
ámbito galego. Vemos como se reducen os fondos para incentivar a actividade económica no noso país. Vemos como se reducen os fondos das políticas activas de emprego. Comprobamos tamén como a Xunta de Galiza non ten ningunha estrategia para facerlle frente a esta crise económica e o representante do Partido Popular o único que ten que decirnos é que todo é culpa de Europa ou que todo é culpa do Goberno Señor central. Rodríguez Miranda. Pois sí, eu, se me permiten, mire, é que efectivamente este goberno está tomando unhas decisións serias e témolo nos orzamentos que se acaban de propoñer no Parlamento Galego. Por favor, deixeme explicar. Perdón, pero dinos unha decisión seria. Sí, se usted me deixa, eu explicarello. E temos uns orzamentos que a prioridade é precisamente garantir o funcionamento dos servicios esenciais, como vostedes demandan, por certo, supoño que coincidirán con eso, que é destinar o 75% deses orzamentos á educación, á sanidade e a servicios sociales. Supoño que están de acordo con eso. Supoño que non estamos de acordo con recortes. Pois por primeira vez este ano en Galicia consíguese precisamente que non baixen os orzamentos, porque levamos 2 anos de axustes, cando as demais comunidades autónomas neste momento están facendo axustes cercanos ao 20% ou superiores. Iso evidencia que evidentemente durante este tempo houve un goberno responsable que estuvo tomando medidas responsables. Seguramente se tuviéramos outros recursos poderíamos facer políticas moito máis activas e moito máis inversoras que poderían estar subindo, pero a realidade que nós temos é gestionar a miseria que vostedes non creo que hai unha cuestión, sí, vamos a ver. En termos de servicios sociais é radicalmente falso. É dicir, os recortes, me deixas, por favor, os recortes foron, desde que goberna o señor Feijóo, de 1.400 millóns de euros e de esos 650 millóns de euros, é dicir, casi o 50%, foron recortes en educación, sanidade, benestar e dependencia. E iso é un feito orzamentario obxectivo. E en relación ca reactivación económica, Antonio, podes contar as historias que queiras, pero o IGAPE, máis alá de estar descabezado, agora non na última semana, pero durante casi 5 meses, executaba escasamente o 50% do seu orzamento. E este ano, como executaba o 50% do seu orzamento, ve reducido nos orzamentos xa esta cantidade nun 50%. É dicir, se reduce os fondos para a reactivación económica e creación de emprego, e iso non ten nada que ver nin con o goberno de España, nin con Europa, nin cos bancos. Eso non, eso ten que ver que as decisións políticas do goberno Feijóo se reducen os fondos do IGAPE nun 50%. Eso sí, se aumentan os seus cuadros directivos o doble. O sea, o IGAPE ten o doble de altos cargos e a mitade de presuposto que xestionar. Esa é a política de reactivación económica deste goberno, Antonio. Che gusta ou non, está nos orzamentos. Mire, hai unha cousa que está clara, que se fale precisamente a este goberno non se lle pode criticar en tema de política de altos cargos, porque todos os galegos saben que nada máis chegou a reducir un 50%. Por lo tanto, ese tipo de expresión non vai a ningún lado. Cada asunto estábamos falando da enquisa de poboación activa. Sí, pero ten moito que ver. Se me permite concretar, mire, vostedes falan de recortes, é dicir, a realidade hoxe, co peso de educación nos orzamentos da Xunta é o 25%. E 1.000 maestros menos. Na súa época era do 12%. 1.000 maestros menos. Ese é un dato que está falsificado. Porque dinos as cifras globais. A sanidade hoxe son máis listas de espera. Eu dou os datos, están aí, vostedes coñecen os orzamentos, xa están presentados no Parlamento. Aí terán a posibilidade de decirnos, no, mira, quitade aquí en educación elevade para tal, quitade aquí en sanidade elevade para tal. Esa é a nosa proposta. A nosa proposta significa o 25% dos cartos dos galegos para educación, o 40% para sanidade, o 10% para servicios sociales. E o resto que nos queda, para actuacións inversoras. E vostede sabe, señor Abel Losada, que o Ministerio baixou en ensinanza non universitaria máis dun 20%. Pero o Ministerio non ten nin as competencias nin os fondos. Vamos a falar dos recortes do Ministerio, pero vamos a falar... O recorte fai no seu goberno galego, que incrementa o peso de educación, e o goberno do Estado que baixa o peso de educación non fai recortes. O que me parece é que os datos son moi elocuentes e efectivamente o goberno Feijóo foi o primeiro en empezar a recortar e ademais tense gabado o propio señor Núñez Feijóo de ter sido o primeiro en recortar. E cando analizamos os orzamentos é onde se comproban as mentiras do Partido Popular, porque en primeiro lugar o que medra nos orzamentos da Xunta de Galicia é o gasto corrente, non medra o gasto productivo. E os recortes que ten feito este goberno, os recortes que ten feito este momento, os recortes que ten feito hasta este momento a Xunta de Galiza céntranse en educación, que temos 300 millóns de euros menos, céntranse en sanidade e en servizos sociais e en políticas activas de emprego. E é unha, eu creo que temeridade que neste momento, por exemplo, todo o que ten que ver coa reactivación das políticas económicas sufre recortes do 50%. E eu quero recordarlle ao señor Miranda, e tamén, porque creo que é importante nun período electoral, que o Partido Popular gábase de ser unha formación política que cumple o seu programa. O señor Núñez Feijóo presentoulle
presentouse as eleccións hai 2 anos e medio dicindo que iba a ser a solución á crise económica. E hoxe o que temos é máis paro, destrucción de emprego no noso país e o índice de produción industrial en Galiza en caída libre. E algunha responsabilidade terá o señor Núñez Feijóo, porque senón a conclusión a que podemos chegar é que se é inútil para este país, o mellor que pode facer é irse e aforrar o seu salario. Ten 30 segundos, señor Rodríguez. Pois mire, o señor Núñez Feijóo sí que ten responsabilidade e cumple as súas promesas. Por eso en Galicia está facendo os axustes que eran necesario facer. E que evidentemente, se outros non despilfarraran antes, non chegamos a esta opción. É que o que está indo contra a xente que ten menos recursos. Execución do ano pasado. Exixíanos o Estado un 2,4% de déficit. En Galicia non pasou do 2,38%. Galicia cumple. E evidentemente temos os recursos que tiñamos no ano 2006. E cos recursos do ano 2006 estamos xestionando as necesidades do ano 2011. E dentro desa xestión de necesidades, nós, o 75% destinámolo a sanidade, educación e servicios sociales. Gasto corrente, sí, escoíteme, sí. 23 millóns de euros menos en personal para a educación. É verdade ou non? Pero vamos a ver, vostede sabe, señor Losada, que non se pode cubrir máis das plazas que se cobren porque o Ministerio nos puxo unha tasa de reposición de efectivos que hai que cumplir, verdade? Entón, hai que cumplir algunhas cousas, porque os 243 millóns de euros que orzamentaron sin ter autorización do Estado, aí non había que cumplilo, verdad? Si antes había máis ingresos e agora hai menos ingresos, mire, señor Miranda, donde non se pode quitar, eso os galegos saben, as familias sábeno. Si antes tiñamos 100 e agora temos 50, e se desos 50 dedicamos 25 precisamente a educación, estamos dedicando un esforzo moi superior. 23 millóns de euros menos para profesores. A única crítica que creo que debería de asumir o Partido Popular, espera un segundo, por favor, que estou falando eu. Creo que a única crítica e o problema é por que temos 50 e non 100. Porque temos menos ingresos. Porque este goberno non quere facer unha reforma fiscal que sexa progresiva. E é moi significativo que, por exemplo, no imposto de patrimonio que a Xunta de Galiza podía incrementar. Algúns ciudadanos, desde logo, que desde logo, o que creo é que é unha mentira dicir que non se pode recaudar máis. E a Xunta de Galiza, en vez de baixarlle impostos, como lle está baixando aqueles que teñen segundas vivendas, aquelas persoas que teñen máis recursos, o que podía facer, eso é verdade, o que tiña que facer a Xunta de Galiza era, por exemplo, incrementar a recadación por imposto de patrimonio. Ou, por exemplo, non ir a unha subida, como van a facer da auga a través da aplicación do canon, que lle van a subir a todos os cidadáns os impostos que pagan pola auga. E non é falso, porque están nos orzamentos. Señor Miranda, por favor. Imos deixar aquí por falar dos bancos, porque no Convio da Unión Europea, de onte lembrarán, exixíase unha recapitalización de 26.000 millóns de euros aproximadamente para os bancos españois. Din os bancos, e di tamén o presidente do goberno, que non precisarán estas grandes entidades españolas recurrir a fondos públicos. Que opinión ten vostedes sobre isto? Cree que efectivamente, señor Losada, non se precisarán cartos públicos? Bueno, a verdade é que entendo que os bancos, e o Banco de España e o goberno son os que coñecen de verdade a realidade dos balances. Eu quero, en relación con esta recapitalización necesaria do sistema bancario, quero decir dúas cousas fundamentalmente. A primeira, que isto, digamos, que anula todas as críticas que se fixeron dentro do Partido Popular sobre os pretendidos bandazos en termos legislativos en relación cas caixas. É dicir, isto que significa é que realmente era imprescindible no conxunto do sistema financiero un proceso de recapitalización, que efectivamente o Goberno de España decidiu comenzar polo sistema de caixas. Anula outra cousa tamén, anula o discurso que se fai dende a antipolítica de que as caixas estaban moi mal porque tiñan políticos e non se sabe moi ben que órganos de xestión. Os bancos, que non teñen políticos neses órganos de xestión, parece que tampouco están magníficamente ben. E, desde logo, o que demostra é que toda esa aventura especulativa inmobiliaria que empezou na década dos 90, con aquelo de que todo era urbanizable excepto protegido, e aquelo de que se vendían moitos pisos era porque os españois e os galegos podían pagalos, o que levou foi a esta situación, que é unha situación, efectivamente, de debilidade financiera do sistema, e, polo tanto, de escasez de crédito, tanto para as empresas para os particulares. E esta cuestión concreta, esta recapitalización, pode aínda dificultar máis a concesión de créditos? Bueno, eu creo que o problema que está vendo é que este é unha estrategia errada. Hoxe líamos algunha noticia que efectivamente apuntaba que isto non vai a favorecer a liquidez do mercado, porque eu creo que o problema non é que non exista liquidez neste momento, sino que os fondos que se están prestando, que son fondos públicos para bancas, se están utilizando para especular.
O que me parece e o que nos parece ao Bloque Nacionalista Galego é que, por exemplo, escandaloso que se faga esta recapitalización que o que anuncia son novos procesos de megafusións e concentración bancaria e ao mesmo tempo tampouco que non se lle impoña aos bancos, por exemplo, que si necesitan fondos públicos e se lle van a dar fondos públicos o que non pode ser é que repartan dividendos. Eu creo que é escandaloso que exista banca privada que está utilizando os seus beneficios para que os accionistas dese banco reciban grandes cantidades e ao mesmo tempo que se este recurrindo a fondos públicos para financiar os bancos. Creo que un sinsentido e o único que inciden pois nesta medida é nunha política que xa demostrou o seu fracaso e que non vai a solucionarlle ningún problema aos cidadáns. Ainda neste asunto, respecto á banca, esta mesma semana o Parlamento Galego aprobaba pedirlle aos exdirectivos da Caixa Galega que devolvesen as súas indemnizacións. Isto foi de cara á galería ou realmente serve para algo? Bueno, pues realmente nos esperamos que sí sirva para algo, porque a posición do Parlamento Galego creo que nese ámbito foi absolutamente unánime e temos perfectamente claro que esos recursos non só se deben devolver, sino que ademais se deben empregar para que a anterior Nova Caixa Galicia poida ter unha maior presencia dentro do Nova Galicia Banco e iso permita pois tamén garantir a propia viabilidade desa obra benéfico-social que ten que levar ou seguir desempeñando que era a Caixa. Pero eu permítame que faga un comentario respecto do tema das imposicións que nos pon Europa, non? Porque nos acabamos de ver xustificar como se carga un sistema de caixas que durou 200 anos en España e que en 2 anos o goberno Zapatero foi quen de liquidalo. E ademais iso justifícase que a decisión que agora tome Europa realmente é unha cousa bastante increíble, non? O que é certo e o que a ciudadanía se ten que dar conta é por que a nosa Europa nos está pondo unhas obrigas neste momento equivalentes a que lle pon a Grecia. Por que? O que os nosos bancos non teñen deuda grega, que é que se minusvalorou, por decirlo así, na mitad, é dicir, que non lle van a devolver a mitad, por que os nosos bancos lle poñen unhas imposicións cando é Alemania, son os bancos alemáns ou son os bancos franceses os que realmente teñen ese problema. Bueno, pois nós teremos o problema do ladrillo, vale? Porque entonces, que pasa? Non estamos dicindo a verdad? O goberno non está dicindo a verdad aos españoles? O risco inmobiliario... sabe o que non saben os españoles? Pero como que non está dicindo a verdad? Que dices? O risco inmobiliario do sistema español... O goberno español non ten a fortaleza suficiente para defender os nosos intereses, porque a Europa, desde logo, hai que ir a defender os intereses de España. Isto ten que ver con cando Aznar decía que o goberno de España era un pedigüeño. Ten que ver con algo deso. O que si está claro que dixo o presidente francés aínda dicía onte volvemos orgullosamente solos de outras épocas. O que era milagro español noutro momento, agora parece que se tomou completamente. O que me sorprende non coñecer cal é a posición do PP sobre este tipo de cousas e sobre todo que nos diga que Núñez Feijóo non ten nada que ver na desaparición das caixas. Hai que ter realmente moito morro para decir iso. Por certo, señor Rodríguez Miranda, temos que deixar aquí. Non me gusta interpretar. A nosa posición interpretamos a nosa, a súa defenderán a vostedes. Pero a realidade é que a desaparición das caixas forma parte dos fracasos de Núñez Feijóo e dun pacto entre PP e PSOE que algún día nos terán que explicar. Señor Rodríguez Miranda, señor Abel Osada, moitas gracias aos tres por estar aquí. Comeza a campaña electoral, por lo tanto, a semana que ven e nas dúas vindeiras non teremos faladoiro político. Que teñan todos moita sorte nesas cita coas urnas. Nos continuamos con máis historias.